Opa, xentiña da boa! Alvariño, do rico, do bon. Este caso é un mono varietal, pero é igual, Vosotros usade un albariño de rosal e si ten incluso moito sabor para moi... De que estás falando? Se non dixeches nada do albariño, ainda non dixemos o que íbamos a facer. Íbamos facer unha panacota con un doce de albariño, por aí ven o conto. Entón, o doce de albariño é un... O albariño é un dos viños que máis nos representa polo mundo inteiro, non? E sí que é un viño que en moitos casos é afrutado, é o que nos interesa, non? Para facer este doce. Inda que aquí o forte, o rico, o que vai estar, vai ser a panacota. A panacota non é outra cousa que leite con un pouquiño de azúcar e unha xelatina, para que xelatine. Entón, a partir de aí, esa é a base. A partir de aí podemos facer do que queiramos, non? O único que temos que pensar é meterlle un pouquiño máis de doce por riba, comelo así directamente, poñerlle un pouquiño de sabor como nosotros imos a facer agora con un par de ramas de canela. Podemos engadir tamén unha corteza dun limón, unha pela dun limón, unha pela dunha laranxa. A panacota está moi rica. É moi sinxela de facer. Se fixeron millóns de casas polo mundo inteiro e temos que aprendela. E se non aprendemos, seguramente temos que recordala. Porque algunha vez a fixemos, sobre todo os que cociñades. E bueno, e para iso, para o dulce de albariño, non? Para o dulce de albariño, evidentemente. Albariño, unhas mazás, as peras tamén vai moi ben. Imos meterlle unhas pingas de medio zume de limón, aproximadamente, e despois, para facer, vou coller o azucre, este e este. Isto é para o doce de albariño. Aí vai. E iso aí, xunto ca leite, vai ser para a panacota. Diferenciado. 4 ingredientes. 1, 2. E que isto considérase 1, 2, 3, e o limón para que non oxide quede 4 ingredientes, joder. Nada, moi doado, para a panacota igual. É que non fan postres que non quere, desde logo, porque isto está riquísimo. Ben, e para esa leite fresca, que agora, claro, xa nos extraña, pero antes, eu de rapaz, de verdade, non había outra cousa, de rapaz non existían os obriques. E non teño tantos anos. Pero eu creo que non existían os obriques. Íbamos todos os días ou cada 2 días a polas bolsas de leite, á tenda. Eso é o que vou a mandar agora ao gran Rafa Durán a por leite fresca en bolsa da toda a vida. Rafa, amigo, trae un pouquiño de leite fresca para aquí, anda. Oído na corte, chef, por suposto. Se Xoan Queameixeiras quere leite pasteurizado, eu lévolle o mellor leite pasteurizado, que para iso son o reporteiro Recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Estou aquí con Deli, con María, con Macarena, con Pinta, con Prisca, bueno, son moitas, e todas elas fan un leite fantástico aquí en Laracha. Queredes velo? Vide comigo, isto é moi interesante. Aquí estou, como dicía, co responsable de Granxa Rosal, ele José Manuel. Cantos anos te levas dedicando a isto, José Manuel? Pois desde os 12 anos, uns 46, 47 anos, máis ou menos, 45, 47 anos. Non estaba eu nin encargado daquela aínda, José Manuel. A ver, o chef encargoume leite pasteurizado. Que é o leite pasteurizado? Pois o leite pasteurizado, en diferencia dos outros, é que lle damos moito menos calor. Só lle damos hasta, nós mesmos, damos 77 grados durante 15 segundos. Porque o que se fai habitualmente, o leite máis industrial, como é? Ese é quentado tamén, pero xa ten que ser con máquinas de vapor, e vai hasta 137 grados e medio. Nós quedámonos en 74, 77. E que diferencia hai entre un e outro? Pois que este noso conserva moito mellor o sabor e todas as características. Propiedades. Quedanlle bacterias, que son moi boas para o intestino. En cambio, o outro non. O outro é, podese dicir prácticamente que é un leite morto. Vale. Aí queda iso. A min quedoume moi claro. Algo que me chama a atención é que vos decidistes pola bolsa, José Manuel. Por algo en concreto? Bueno, unha das cousas importantes é a basura que genera, porque é plástico reciclado, pero son só 6 gramos que ti estás tirando ao contenedor. E outra das cousas que eu considero básicas para min
é que a única maneira de ter un envasado a nivel artesanal como é o noso e non manipular a leite é que a bolsa. Ven todo por un circuito cerrado que ti non podes tocarlle a leite hasta que colle a bolsa. Entonces, ao facelo sempre en circuito cerrado o leite ten unha cousa, ten un efecto que se chama catalizador, que colle todo o que hai no ambiente. Entonces, canto máis está en contacto co medio ambiente, máis bacterias che vai coller, porque hai bacterias volátiles, entran no leite e vais estropear moito antes. Que ben fala, que ben explica este home, como se nota que é un profesional e que hai mimo, e hai moito traballo detrás disto, e que, ademais, recórdame cando era pequeno e había eses repartos de leite en bolsa no colexio, cantas máis collías máis, verdad? A que sí, está aí o meu compañeiro de sonido, que tamén é da miña quinta, e cando bebías aí da bolsa. Eran bolsas de 1/4 de litro, non? Efectivamente. A bolsa, a marca, cal era? A Pallasete. Xa non me acordo. Sí. Pallasete que o días mirándome así como dicindo, por min, non? No. Por certo, antes de que nos despidamos, para que os recordedes, esta leite necesita un cuidado especial, ten que estar fría, conservarse moi ben frío, non lle romper a cadena de frío, porque senón as bacterias multiplicaríanse e en pouco tempo sería leite cuajada. Pois entón rapidamente vai pa neveira, nos despedímonos primeiro, Xoanqui, váleche este leite, non? Bueno, non vai valer, Hombre, claro, xa sabía eu que sí, que é o que estás buscando, que nós apostamos por o kilómetro cero e polo produto feito con agarimo, como fai aquí José Manuel en Granxa Rosal. Moitísimas grazas, José Manuel. Moitas gracias a vos por acordarvos de nós. Faltaría máis. Bueno, pois moi ben. Vinde comigo, que este gran Rafa, sabes onde dixo a leite, non? Na neveira, onde ten que estar, Claro. Bueno, leitiña en bolsa enteira. Aquí a temos, fantástica. Este 12, estou moi orgulloso de facelo. Porque son esas cousas, menos e máis. Bueno, comezamos. Vou a traer para aquí as cousiñas. Ben. Azucre en pó. Leite, un caciño. Imos aló. Un caciño. Aquí te teño. Ben. Mirade. O que imos a facer agora é poñer o leite a quentar. Non buscamos un fervor forte, Cando comece a ferver o mínimo, retiramos. Imos por pasos. Para empezar, un par de vasos de leite, aproximadamente. Algo máis, Si, temos aí o molde, ha de chegar así. Van 2 vasos e medio, 3 aproximadamente. Ben. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Mentras imos traballando, imos deixar así o leite, pouquiño a pouco. Collemos azucre en pó. Metemos aí. E unha ou dúas ramiñas de canela. Van as dúas. Unhas varillas. Estas máis pequenas. E aquí remexemos un pouquiño. Que este azucre se disolva, vale? Aproximadamente, bueno, xa víchele, son 3 culleradas de azucre en pó. Eso tamén, según vosotros vaiades, vendo pues, a cantidade de azucre que queremos. Eu intento reducir, cada vez botolle menos. Estamos comprobando de que, tampouco fai falla esas cantidades que botábamos de azucre nos anos 80, non? Nos postres, en moitos casos sí, non? Son receitas xa pechadas, pero hai en outros que dicen, vamos a variar, vamos a cambiar un pouquiño as proporcións. Tamén nosotros nos volvemos un pouquiño, non sei, cambia. O noso padal, a través da historia, cambiou bastante.
lembrade as cervezas dos egipcios, que as facían, era espesa, quente, non? De feito, se pajaba con cervexa. E, bueno, por aquí tamén, por unhas zonas de Europa tamén, ainda toman os ingleses e tal, e por aí, por a zona, por unhas zonas da Alemania, moitas veces sen espuma, moi mornas, non sabe? Que ahora nos poñen a nosotros unha cervexa tirada sin espuma, así morna, como este frío, de onde vas? Cambian os contos, cambia o padar, cambia moitísimo. Moitísimo. Bueno, imos deixando, vale? Así, pouquiño a pouco. Veña, retiramos xa. Isto para atrás. Agora, collemos outro cazo. Este un pouquiño máis grande, máis amplo. Ven para aquí. E agora, nos poñemos, isto vai por dúas tandas. Primeiro, unha tanda que vai o viño xunto co azucre. Despois de facer o viño co azucre e deixar evaporar aproximadamente durante uns 40 minutos, que imos a deixar aquí despaciño, que vaya baixando, que vaya reducindo, que vai reducindo. Que vai pasar aí? Vai pasar que o viño vai evaporando, entonces vaise concentrando o sabor do azucre. Vaise volver pois, un viño doce sen perder o sabor do albariño, cuidado, porque este marmelo xa fixen eu algunha vez. De feito, fixen co señor Crusat. Joder, vaya tío, ten un viño de cepas antiguas que é unha virguería. E regaloume, claro, ten aí un rollo limitado, e regaloume aí unhas botelliñas, e para correspondelo, collí unha desas botellas e o fixen. E digo, creo que estuvo, facendo torradas de marmelo co seu viño, estuvo un mes, pero moi rico. Ben, veña, para dentro. Que cantidade? Bueno, pois isto é unha botella de 3 cuartos, pois casi vai, con esas mazás, casi vai. Vou deixalo por aí. Ben, levantamos o fervor a modiño, e seguimos botando primeiro, aí non imos a botar todo o azucre moreno, o azucre blanco sí. Por unha botella casi de 3 cuartos, pois eu aproximadamente uns 150 gramos. Unha cousiña así de azucre. Bueno, agora o que temos é que esperar un pouquiño. Uns 40 minutos. Esperade que vou botar un pouquiño deste outro azucre, o resto o deixamos para un pratado. Isto vai prácticamente todo o azucre moreno. Se non tedes e todo branco, pois vai todo branco, Eso é. Bueno, pois temos que reducir isto. E despois, cando pasen esos 40 minutos, é cando temos a mazá e comezamos a mazá a facer liscos, e cando comezamos a facer a marmelada. Bueno, temos o leite que está a piques de ferver. Xa comeza. Penso que aí polas beiriñas, isto podemos deixalo, tampouco hai fallo. Ben, deixademe un recipiente, porque agora isto xa comeza. Imos quitarlle, imos facer aquí, mergullar, aquí estás, que ben ule. Iso xa cumpreu, co seu. Vale, xa está aí fervendo, vedes? Fora, apagamos. Apagamos e botamos aproximadamente son uns 5 gramos, 3 follas. Se son en pó, uns 5 gramos, 3 follas chegaría. Mesturamos a xelatina. Eso é. E metemos un molde. Nun molde ou en varios moldes, porque isto agora podedes facer en moldes individuais. Queda moi chulo, moi elegante, Incluso, joder, pois despois que cada un teña o seu, pois é unha gran idea. Eu, neste caso, mira, teño este, que é o do biscoito, e chega con esta base. Un cazo. E ven para cá. Vamos deixar ese un pouquiño e retiramos mentres, retiramos estas cousiñas daqui.
Moi ben. Teño o leite, hai que meterlo na nevera, a meixeiras. Que estamos avisados. Joe, co leite e con moitas cousas. Falaba este home do reciclaxe. Paréceme tan importante, tan importante, que fale ese home do reciclaxe. Cuidado, que isto facíamolo antes. Antes, a leite viña así en bolsas, pero moitas veces todos os cascos, todas as botellas estaban contadas, porque tiñas que levar a botelliña para que che deixen outro litro de leite, ou de viño, daquelo viño tamén. Andaba por barriles, ibas cas botelliñas e tal, todo se reciclaba, daba gusto, non había contaminación nese aspecto. Afortunadamente, hoxe en día estáse retomando outra vez. De feito, eu xa vin por aí máquinas expendedoras de leite fresca. Por suposto, a canela, que rico. Por suposto, tes que ir con envase, é dicir, pilla a maquinita, colle a leite, a botella e tal, entón, se botas outra vez na máquina o recipiente, devolveche o importe, ou non te cobran na seguinte. E por aí adiante, pois sí, tamén, as latas, todas estas cousas, pois, páganche por ela. É moi importante, Grazas que cada vez hai máis. Vou deixar que a tempere ahora uns 15 minutos, 20 minutos para a neveira. Na neveira, 2 horas. E mentras, eu vou me entreter aquí, vendo como reduce isto, porque aquí non hai máis xollo. E despois seguimos, de acordo? Seguimos coa receta porque temos que botar en anacos e terminar de facer o marmelo. Vémonos agora, vale? O chisco dun ollo. Mirade, quero que vexades, bueno, vexades porque non podes probalo, Porque eu solamente coa recendo, eu xa sei o que está pasando aquí, deixademe probalo, por favor. As cantidades, as ideais, non varíades en azúcar, está perfecto agora mesmo. Bueno, pois a partir de agora é cando comezamos a facer o marmelo. Vou baixar aquí un momento, se me de... Ben, collemos un prato de sufrir e unha mazá. 3, eu creo que parecenme moito, porque se vedes, reduceu prácticamente, reduceu a mitade a cantidade que hai aí, xa non nin de broma, xa son os 3/4 de litro, algo menos, algo de medio litro, así, xa é moito menos. E a consistencia, por eso puxen isto, é para que vexades como colleu, que xa ten o seu espesor, xa non é albariño. Que rico. Joder, me acaba de deixar a boca. Dios mío. Insisto, isto con unha pera tamén queda moi ben. Pero tiña estas manzás golden, que tamén son moi doces, e para facer esta mermelada van a quedar tamén espectaculares. Ben, como cortamos a mazá? Aquí, canto máis, se é relada, incluso vai un pouco antes. Pero sí que me gusta que coza, que vaya cocendo pouquiño a pouco. Entón, imos a facer así, mirade. Sabedes cando cortamos a mazá para unha tortilla? Así? Pois exactamente igual. Facemos así con ela, penso que con 2, e vaise desfacendo moi pouquiño a pouco. Aquí nos quedan aproximadamente uns 40 minutos. Tamén vos digo, vos falo moi claro, isto vai a ir para Panacota, caleite, vai a ir unha cuarta parte, nada máis. O resto, collemos os tarriños eses que temos que moitas veces tiramos ao lixo que non reciclamos, collemos os tarriños e os poñemos e facemos unha marmelada, probade, e despois de probala con albariño, Esa marmelada non só para o almorzo pola mañá, para tomar co café máis coa torrada. Eso queda encima dunhas torradiñas salgadas, valen para os canapés, o metes cun queixo de cabra, enriba dun queixo de cabra ese marmelo de mazá golde con albariño, coidado, Ocurremos así, non se me ocurreu agora que o teño feito. Por eso estou convencido do que digo. Sabedes?
nunhas torradillas pequeniñas. Mi madriña, que cousa rica. Vale. Moi ben. Vale, outra mazá vai a pedir, pero polo de pronto imos embarcar con esta. Ai, ao mellor levas 3. Ao mellor levas 3. Ina ten que reducir ben. E despois teño, que non comentei antes, bueno, teño canela en pó, que vai a ir para un pratado, e teño unhos dátiles aquí. A parangota, aquí a tedes, quiteina do molde, darlle a volta, non xoguedes máis con ela, quedou aquí un pouquiño torta, dá igual, non a toquedes, por cada de desfacer. Non se desfai, pero bueno, rompe. Entón, o único que tedes que facer é coller o prato, darlle a volta, ragatrán, e listo. Non tedes máis. E aí está. Sen máis. Vou baixar aquí o lume. Porque aquí sí que interesa despaciño, a modiño, teño, no? 4. Despaciño, a modiño, que vaya abrandecendo, que vaya soltando. Pensade, mirad a cantidade de azúcar que lle botamos, que non parece moita. Azúcar glas e tal. Que pasa? Esta maza tamén é moi doce. Entón, aquí sacamos tamén ese aporte, non? Que nos tira do 12. Segunda, aí vai. Oh, que ben ule isto, tenéis que... Oh, que rico. Bueno. Eu, ademais, isto con calquer viño branco galego, porque sí que é certo, solamente o fixen con arbariño por agora, pero isto metedelle un godello, un godello, co afrutado que é o godello. A mellor, incluso mellor. Ou un albariño, ou un ribeiro, destes ricos, insisto co dos ricos, que non merquedes así calquera cousiña para facer isto. Canto máis sabor a froita teña, pois, varía o asunto. Non ten por que ser así, pero está ben bon. Estache bo. Ben bo. Bueno, non teño que dicirvos nada máis, Agora o que teño é que remexer un pouco e esperar. E ter paciencia. Entón aquí no final, para nada. Ou si, joder, que puxen alá. Quieto, Mixeiras, a onde vas? Que puxen enriba mazá. Vale, remexemos. Remexemos, deixamos reducir. Vou botar outra máis. Ao final teña, aí está. Vou botar outra máis. O pide. E despois, o único que temos que esperar, aproximadamente uns 40 minutos, a que se faga. E listo. Vale. Veña, non sei cantas veces fajo isto o día. Para os cativos. Poño 3 cunquiños, aí, pa. Todos os días, Os encho de fruta. Todos os días. Por iso queixábame aí atrás o outro día. Como está a froita. Todos os días, non hai día que non pelo unha mazá ou unha pera. Ningún día. Todos os días. Época de uvas, veña uvas. Época de kibis, ahora están cos kibis. Veña kibis. Peras, chegan as peras, bueno, chegan as peras de Pontedeume. A festa das peras de Pontedeume, que aí, aquela zona, son as peras máis ricas que hai en Galicia. Mi madriña. Cousa rica. A mí é da froita que máis me gusta. A froita, a verdad, si vos vou confesar, a froita que máis me gusta de todas é a laranxa. A mí unha boa laranxa de mesa. Hai de todo, pero unha boa desas non me canso de comelas. Pero eu creo que detrás vai a pera, Das que máis non me canso de comelas tampouco. Temos bo material. E cuidado cas laranxas, que hai agora en Galicia. Que aquí andamos ca cabeza pensando no Levante. Hai agora unhas mandarinas e unhas laranxas aquí. Estou-me acordando de Lino, a mai de Lino, unha señora, chamase Lurditas. Venga a comer aquí unhas laranxas. Como non me pare, acabo co árbol, cada vez que vou ali.
Cada vez que vou a casa de Lurditas, mi madre, que ricas, as laranxas son mandarinas, ten un mandarino ali na porta, que cousa rica. E claro, ven a gran discusión. A ver, se imos pola acera, non? É unha rama dun laranxo, bota pa fora, ou dun kiwi, eso de quen é? Do propietario ou do tipo que está na vía pública na rúa, Porque iso, cantidad de veces, o dixo porque unha vez pasoume, de coño, con mi pai e tal, neno, joder, estaba diante de mí, coño, que o árbol é meu, pero a laranxa está na vía pública, e devolvín, cuidado, pero é discutible, discutible, oye, hai que podar, manda pa dentro, manda un cable pa dentro cos ramallos que te salen pa afuera. Mi madriña. Bueno, deixademe aquí, anda, arjallando un pouco. Eses 40 minutos e vémonos agora, vale? Aquí o único que me queda facer é ver como isto vai pouquiño a pouco desfacéndose e con un garfo vou axudando así a intentar que isto fájase, de acordo? Veña, vémonos agora. Facemos a panacota disolvendo o leite co azucre. Incorporamos a xelatina, mesturamos ben e deixamos a refriar 2 horas. Para o doce de albariño mesturamos unha botella de albariño co azucre branco e moreno. Cando reduzca a metade, engadimos a mazá e o zume de limón deixando cocer uns 40 minutos. Montamos a panacota, empratamos e listo para comer. Herbaboa, menta, perexil... Perexil sobra, non? Perexil non... Non, mellor non, joe. Esta. Vai quedarme aí, sin máis. Un pouquiño de pó de canela en pó. Aí. Lembrades que tamén levaba un pouquiño de canela, verdad? Bueno, pois aí vai. E agora atopei estes dátiles que vanlle dar moitísima gracia. Así, así e así. Sin máis, eu non vou tocar nada máis. A partir de agora, a seguinte vez que toque isto, vai ser para meterlle unha cullerada e veña fa dentro. Bueno, pois nada, é un xeito máis, vale? Un postre moi sinxelo, moi que agrada a todo o mundo, que ademais agora está feito para repartir entre 4 ou 5, pero facedes en moldes individuais, en vasiños, en cunquiñas, en cuncos pequenos que teñades por casa, inda que sexan diferentes, que ahora está de moda. Isto de poñer un prato diferente para cada un e un coitero diferente para cada un, pois xa está, arrepañamos, facemos moldes independientes e xa temos cada un o seu. Disfrutade dos postres, disfrutades dos primeiros pratos, de segundo, disfrutade de comer, por favor. Disfrutade da vida, disfrutade da familia e dos amigos. Pola miña parte, un bico e unha aperta moi grande a todos e todas. Chao. Oh.